Saúdos, que tal? Boas tardes. Agricultores e gandeiros ourensáns dan un paso máis e cortan a A52, principal vía de comunicación do sur de Galicia, ca Meseta. Si, fano en protesta polo acordo de Mercosur. Levaban xa 2 semanas de protestas, tanto na cidade como noutros puntos da provincia. O corte iniciouse pasadas as 6 da madrugada en Abavides, no concello de Trasmiras. Un amplo dispositivo da Garda Civil de Tráfico está a actuar na zona e están a desviar os vehículos que van cara a Madrid pola Nacional 525. Con este acordo, o único que podemos esperar é a ruína total, tanto para agricultores como para gandeiros. Non podemos competir cos produtos que van vir da fora, porque os produtos que van vir da fora non van cumplir as garantías que nos exixen cumplir a nós. A conselleira do Medio Rural amosou o seu apoio co sector agrogandeiro e dixo que van reclamar cláusulas de salvagarda que garantan as mesmas exixencias para todos. Exiximos que haxa cláusulas de salvaguarda para que calquera produto que entre de terceiros países teña que cumplir coas exixencias que teñen que cumplir os produtos da Unión Europea. O Goberno Central defende que o novo modelo de financiamento pro 2027 é máis solidario, pero hai grandes diferenzas entre comunidades. Cataluña garántese o principio de ordinariedade e recibirá máis de 4.600 millóns de euros, só por detrás de Andalucía, que a pesares da inxección económica seguirá pertencendo ao grupo de comunidades infrafinanciadas. Grupo no que entraría Galicia, aínda recibindo máis de 500 millóns. Dende o PP defenden a creación dun novo sistema no prazo dun ano tras acceder a Moncloa. A presidenta interina de Venezuela continúa mantendo contactos cos seus homólogos para reafirmar o compromiso de Caracas coa vía diplomática. Os últimos cos mandatarios do Brasil, de Colombia e de España, cos que houbo boa sintonía e compromiso de colaboración, segundo informou a propia Delcy Rodríguez. Paralelamente, Donald Trump realiza tamén os seus movementos, neste caso coas principais petroleiras do mundo, para instarlles a investir en Venezuela. Fora dos despachos e ante os centros de detención de diferentes puntos de Venezuela, familiares dos presos políticos organizan vigilias para exixir a liberación de todos eles. E co Nadal xa rematado, hai que facer balance. Nas mesas non faltaron pratos ben cheos, pero o problema é que un 10% desta comida acabou no lixo. O desperdicio alimentario non é nada novo, pero nestas datas aumenta. Iso sí, hai quen tamén decide aproveitalo todo. Os galegos somos así de espléndidos a hora de vale máis que sobre que falte. Se se fai cocido, xa sabedes, roupa bella. Se sobran langostinos, que non é o caso porque os langostinos son caros, pois hago un salpicón para outro día. E hoxe achegámonos a Friol. Ali celebran un campeonato de traballo canino. Coñeceremos máis de preto as disciplinas de obediencia, protección e rastrexo en cans de traballo. Nesta edición participaron 21 animais, entre pastores alemáns e pastores belgas. Na proba chamou a atención o grau de complicidade entre os cans e os seus donos. O Goberno pretende que o novo modelo de financiamento autonómico entre en vigor o ano vindeiro, se a proposta é convalidada no Congreso. Sí, dende o Partido Popular anuncian que paralizarán a reforma cando cheguen a Moncloa. En Cataluña, Esquerra aposta por ingresalo 100% do IRPF. Desde Cataluña, o líder do PSC, titular da Generalitat, Salvador Illa, di que a proposta de financiamento é a mellor da historia e lánzalle 2 preguntas ao PP e aos partidos cataláns que a rexeitan. Vamos a pedir una doble prueba del 9 a aquellos que critican el modelo. Lo primero, ¿qué habéis hecho para resolver este asunto? ¿Qué propuestas hacéis? El modelo permite que no lo apliquéis si no queréis. En Esquerra Republicana concretan que co financiamento pactado con Sánchez, Cataluña ingresará o 80% do IBE, o 55% do IRPF e o 58% dos impostos especiais. Pero Junqueras quere máis. Esperem que aquest acord es complementi. Esperemos que este acordo se complemente nas vindeiras semanas tamén cun acordo sobre como desbloquear o cobramento do 100% do IRPF. El 100% del IRPF. Desde o Partido Popular, Miguel Tellado di que o Goberno tenta comprar o apoio do separatismo co financiamento autonómico e anuncia que revertirán o modelo tan pronto como cheguen a Moncloa. Cuando Feijóo llegue a Moncloa, lanzará un nuevo sistema de financiación en el plazo de un año. Un sistema justo,
un sistema solidario, un sistema bueno para el conjunto del país. Ya está bien de que el rumbo de España lo decidan los Junqueras, los Oteguis y un puñado de corruptos. Este novo modelo de financiamento repartirá máis cartos o ano que ven. Así, unha das grandes beneficiadas é Cataluña. A comunidade recibirá máis de 4.600 millóns de euros, só superada por Andalucía, que é unha das comunidades máis infrafinanciadas e, a pesares da inxección, continuará o sendo. No noso caso, o Ministerio de Facenda adxudica a Galicia 587 millóns. Con todo, a proposta do Goberno, Galicia situaríase o ano que ven entre as comunidades co índice de financiación por habitante axustado máis baixo do país. Sobre esta proposta de financiamento autonómico pronunciouse hoxe o conselleiro de Facenda, Miguel Corgos, que asegura que Galicia recibe menos da metade dos recursos que lle correspondería e que parte das inxeccións anunciadas xa se están cobrando fora do sistema de financiamento. Di que a proposta está elaborada ca falta de transparencia e que resulta decepcionante. Corgos sostén que o maltrato a Galicia xa ven de atrás. Non pode ser máis desalentadora para a nosa comunidade autónoma porque esta proposta é decepcionante e maltrata a nosa comunidade autónoma. Os galegos supoñemos o 6% da poboación das comunidades de réxime xeral. Por lo tanto, ao 6% da poboación de réxime xeral se adica o 2,7% dos novos recursos, menos da metade do que nos correspondería. O financiamento é un dos temas dos que se está a falar na reunión do PP que reúne esta fin de semana na Coruña máis de 700 parlamentarios da formación e que clausurará mañá Alberto Núñez Feijóo. Os populares preséntanse como a esperanza dos que queren un cambio en España. Baixo o lema, polo importante, os populares presentan as súas propostas en vivenda, emprego, seguridade ou rexeneración democrática neste inicio de ano que ven como o do cambio en España. El sanchismo caerá en los próximos meses, yo no tengo ninguna duda. Lo hará golpe a golpe y voto a voto. O Partido Popular reivindica a estabilidade de Galicia como exemplo fronte a un goberno central que din está nas últimas incapaz ata de aprobar orzamentos. Aquí en Galicia, nuestro presidente Alfonso Rueda acabó el año 2025 aprobando en tiempo y forma los presupuestos para el año 2026. No es una heroicidad, es lo que debe ser. E aseguran que mentres os populares están centrados en resolver os problemas dos cidadáns, a oposición en Galicia está a outros asuntos. Cada uno está en su sitio. Como diría Félix Bolaños, cada oveja con su pareja. El PSOE con sus escándalos, el BNG con la tiranía de turno y el Partido Popular, nosotros con los españoles. Os socialistas galegos celebran tamén este sábado o seu Comité Nacional. O secretario xeral do PSDG defendeu a súa xestión ante os casos de denuncias por suposto acoso sexual e laboral contra diversos cargos socialistas. Gómez Besteiro dixo que actuou con firmeza e rigor e respectando a legalidade tanto en Lugo ante a acusación de acoso sexual o xa expresidente da Deputación José Tomé como en Barbadás coa acusación de acoso laboral contra o aínda alcalde Xosé Carlos Valcárcel. Nun discurso no que tamén instou a Xunta a negociar a financiación local. Besteiro eludiu referirse ás denuncias contra Inés Rei pendentes de resolver por Ferraz. Somos un partido feminista e comportámonos como tal. Por iso nos repugnan os comportamentos de quen traizoa os nosos valores, de quen foi incoherente coa súa militancia e cos seus actos. O vivido nas últimas semanas non é un síntoma de debilidade. É a consecuencia dunha profunda conciencia feminista que forma parte esencial do noso ADN como partido e como organización. O Partido Popular vai citar na Comisión de Investigación do caso Coldo do Senado o exasesor da Moncloa, Francisco Salazar, apartado do cargo tras ser denunciado por acoso sexual. Os populares avanzan que pedirán tamén a comparecencia do expresidente Zapatero. Zapatero representa la corrupción del PSOE y Salazar representa el machismo de este gobierno y el machismo del Partido Socialista. Y a los dos les vamos a hacer comparecer en el Senado. Y les vamos a hacer en el Senado las preguntas que se niegan a responder ante los medios de comunicación. Carles Puigdemont pediu a través das redes sociais seguir loitando por Cataluña no 10º aniversario da súa elección como presidente da Generalitat. O líder de Junts di que hai valores e principios que fixeron que Cataluña sobrevivira a todas as ameazas e polos que, segundo di, vale a pena seguir loitando.
E seguimos moi pendentes da situación en Venezuela. A presidenta interina do país está mantendo contactos cos seus homólogos, sobre todo cos dos países máis próximos xeográfica e culturalmente. Os últimos foron vía telefónica, cos presidentes do Brasil, de Colombia e de España, dos que informou a través da canle venezolana de televisión. Delcy Rodríguez salientou a sintonía con todos eles e o ánimo dos tres gobernos de manter relacións diplomáticas con Venezuela, sempre dende o respeto ao dereito internacional. Intención que ratificou na conversa que mantivo co presidente Sánchez, a quien lle agradeceu a súa valentía ao condenar a agresión sufrida por Venezuela. Ese mismo día, cuando me dijo en qué puedo ayudar, con el presidente del gobierno de España, Pedro Sánchez, quien ratificó su voluntad de trabajo conjunto entre España y Venezuela. Y yo le dije que el pueblo venezolano agradecía su valentía. E mentres, esta imaxe que se pode ver ante os distintos centros de detención que existen en Venezuela. Familiares de presos políticos organizan visilias para pedir a liberación destes prisioneiros. Aseguran que só quedaron en liberdade o 1% do total dos entre 800 e 1000 presos que, segundo diferentes asociacións, están nas cárceres venezolanas por motivos políticos. Polo de agora, só está confirmada a liberación de 9 reclusos, 5 deles españois. E o presidente estadounidense Donald Trump reuniuse nas últimas horas cas principais petroleiras do mundo para instarlles a investir en Venezuela e que a industria dese país volva a florecer. Trump falou de 100.000 millóns de dólares que deberían aportar as compañías as que lle ofrece, a cambio, protección e seguridade. Compañías como Chevron, Exxon, Shell, Eni ou a española Repsol. O seu conselleiro delegado, Yosuyon Imaz, afirmou que a empresa está preparada para triplicar a produción en Venezuela nos próximos 2 ou 3 anos, sempre que exista un marco legal e comercial estable. Manifestación este mediodía nas rúas de Santiago a favor e en apoio ao réxime de Nicolás Maduro. Baixo o lema Alto a agresión yanqui contra Venezuela, pola paz e a soberanía dos povos, os manifestantes denunciaron o que cualifican de intervención imperialista de Estados Unidos en Venezuela. A manifestación contou co apoio do BNG e parte da esquerda galega, así como de varias organizacións civis, políticas e sindicais. O acordo da Unión Europea co Mercosur será asinado en Paraguai o próximo sábado, 17 de xaneiro. Logo terá que afrontar un difícil proceso de ratificación no Parlamento Europeo e nas cámaras nacionais. A apertura dun mercado de máis de 700 millóns de consumidores potenciais non convence os agricultores europeos, xa que os produtos sudamericanos máis baratos e con menos exixencias medioambientais poderían afundir os prezos. Os agricultores europeos en xeral e os españois en particular poden ser os máis afectados pola sinatura do Acordo de Libre Comercio entre a Unión Europea e o Mercosur, integrado pola Argentina, o Brasil, Paraguai e Uruguai. O pacto aprobado este venres polo Consello Europeo abre as portas da maior zona de libre comercio do mundo, con máis de 720 millóns de consumidores potenciais. O texto foi moi ben recibido polos sectores industriais dos dous lados, xa que supón a desaparición da maior parte dos impostos de importación e exportación, pero con moitas dúbidas no sector primario europeo. Os agricultores levan xa días movilizándose contra o texto que, segundo os seus representantes, pon en grave risco as explotacións agrarias, especialmente as de vacún de leite e de carne, porque os produtos sudamericanos poderían entrar en Europa moito máis baratos, xa que teñen legislacións medioambientais moito menos exigentes e soldos máis baixos. O acordo co Mercosur si podería beneficiar a corto prazo a sectores como o aceite de oliva ou o do viño. O Consello Europeo lembra que haberá axudas ao sector agrario dos 27 países e que haberá intervención se os prezos baixan máis dun 5% en Europa. O texto será asinado o próximo sábado en Paraguai e logo terá que ser ratificado polo Parlamento Europeo, nun proceso que contará coa oposición de países como Francia ou Polonia, que xa anunciou que recorrerá ao Tribunal de Xustiza Europeo. O pacto seguirá contando tamén coa oposición das organizacións de agricultores, que en Galicia e noutros puntos da Unión sairán de novo ás rúas o próximo luns. E ante isto, o campo estala en Ourense. Agricultores e gandeiros da comarca da Limia tomaron esta mañá a autovía A52 en Abavides, cortándoa por completo en ambos sentidos. A protesta comezou ás 6 da mañá e dende antes das 7 o bloqueo é indefinido. Denuncian o acordo da Unión Europea con Mercosur e advirten non se moverán ata que alguén veña a negociar.
A protesta dos gandeiros ourensáns gaña forza. Dende primeira hora da mañá, agricultores e gandeiros bloquearon a A52 á altura de Xinzo da Limia, nun novo paso adiante das protestas que duran xa 13 días. O sector divasta e denuncian que o acordo da Unión Europea e Mercosur pon en risco a viabilidade das súas explotacións e exixen ser escoitados antes de que esta Unión Europea peche un pacto que consideran injusto para o rural. Os agricultores e os gandeiros da provincia de Ourense piden protección fronte á competencia estranxeira, prezos xustos, medidas reais da PAC e ser escoitados polos gobernos antes de que se firme o tratado que se espera para o próximo luns en Paraguai. Con 70 tractores e varios rulos de erva, o campo ourensán bloqueou totalmente ambos sentidos da autovía A52. Tras 13 días de movilizacións, agricultores e gandeiros intensifican a súa protesta contra o acordo da Unión Europea con Mercosur, exixindo negociacións inmediatas coas administracións. É un paso máis nas nosas reivindicacións, levamos desde o 29 asentados en Ourense, fixemos unha tratorada, solicitamos reunións coas administracións pertinentes e competentes. Aquí andan pasando as administracións a pelota dun tellao para outro, un nos dice que unhas competencias son dun lado, outras competencias son do outro, vas a outro sitio que nos mandan aquí. O rural galego volve saír á rúa para pedir protección fronte á competencia estranxeira e prezos xustos. O único que podemos esperar é a ruína total, tanto para agricultores como para gandeiros. Non podemos competir cos produtos que van vir da fora, porque os produtos que van vir da fora non van cumplir as garantías que nos exixen cumplir a nós. Nós estamos de acordo en que as garantías se teñen que cumplir para que haxa produtos de calidade. Pero claro, o que non é xusto é que se nos traigan produtos de outros países con formas de produción diferentes, con produtos que aquí levan desautorizados ou prohibidos décadas, e que se importen e se xoga así ca saúde da xente. As movilizacións masivas contra o acordo esténdense por varios países europeos e os gandeiros e agricultores ourensáns piden apoiar o produto nacional se finalmente o tratado, prevista a súa firma para o vindeiro sábado 17 de xaneiro, sai adiante. A conselleira do Medio Rural amosou o seu apoio co sector agrogandeiro e dixo que van reclamar cláusulas de salvagarda que garantan as mesmas exixencias para todos. Dende a Consellería do Medio Rural manifestamos tamén esas dúbidas, igual que o están facendo os gandeiros, e exiximos que haxa cláusulas de salvaguarda para que calquera produto que entre de terceiros países teña que cumplir coas exixencias que teñen que cumplir os produtos da Unión Europea. Máis cousas. Hoxe entra en vigor o novo Regulamento Europeo de Control da Pesca, que, entre outras medidas, obriga os barcos a declarar unha a unha as capturas e avisar 4 horas antes de regreso a porto. A conselleira do Mar pediu ao Goberno Central que flexibilice a aplicación da normativa para que se poida aplicar as características propias da frota artesanal galega. Madrid ten que regular certos aspectos, como esa comunicación previa, pode flexibilizalo. Nos o que pedimos é que esa flexibilización sirva para a nosa flota que poida operar como opera ahora e que o que se decida non comprometa nin o seu traballo diario no mar, nin as tarefas vinculadas como é a descarga, como é a primeira venda, cuxo funcionamento normal que realiza ahora se vea comprometida sin a medida non se adapta ás necesidades que ten ahora mismo o sector. A fragata Almirante Juan de Borbón zarpou este sábado dende a súa base no Arsenal Militar de Ferrol. Exercerá nunha das agrupacións navais permanentes da OTAN. O buque formará parte desa forza naval que opera habitualmente en augas do norte de Europa e asumirá labores de disuasión, defensa colectiva e reforzo da operabilidade entre as armadas aliadas. Este despregamento permite reafirmar o compromiso de España e as Forzas Armadas coa Alianza Atlántica para a seguridade marítima e a cooperación multinacional. A fragata prevé navegar durante as vindeiras semanas con 228 homes e mulleres a bordo, coa previsión do seu regreso á base de Ferrol a principios de abril. E no barrio de Coia, en Vigo, os veciños da Miñoca levan tempo lidando con varias vivendas ocupadas e a preocupación aumenta polos altercados das últimas semanas. Si, antes do Nadal apareceu un falecido e o xoves un incendio queimou unha das casas. Os residentes denuncian o tráfico de drogas constantes na zona. Andrea Otero.
Sí, efectivamente, o punto conflitivo en cuestión atópase aquí na contorna da Praza da Miñoca en Vigo, nestas vivendas que están en desuso e rodeadas de maleza e onde nas pasadas semanas sucederon diversos feitos relacionados coa venda e o consumo de drogas. O máis recente foi, como dicides, este pasado xoves hubo un incendio nunha destas vivendas, pero tamén na véspera de Nadal apareceu o corpo sen vida dunha persoa e as pelexas son moi frecuentes. Os veciños do barrio que non quixeron falar á cámara, a gran maioría deles pola súa seguridade, contannos que a presenza policial é algo moi frecuente aquí e por iso piden medidas que garanticen a súa seguridade. Bueno, que hai droga, é o que hai. Entonces veñen por aí a comprar e claro, moitos non traen cartos, queren a cousa e a pelea. Entón a policía está a cada momento. Eu paso por aí ás veces coa perra e a mí nunca tuve problema. A Policía Nacional investiga a morte de 2 rapaces en Logroño. Atoparon os seus corpos ao pé dun edificio en construcción. Son un mozo de 20 anos e un adolescente de 13. Aparentemente, os cadáveres non presentaban signos de violencia. A policía sospeita que se precipitaron dende o inmoble de forma voluntaria e tratan de determinar as circunstancias. En Madrid, os bombeiros traballan na consolidación do edificio afectado onte por unha explotación de gas no barrio de Carabanchel. O estourido, en que morreu unha anciá e quedaron feridos outros 9 veciños, derribou o teito do inmoble sobre o último andar. A edificación estaba sendo sometida a unha obra para separar as canalizacións de gas. Os residentes nas casas próximas explican que a explosión fixo tremer as súas vivendas. Según estamos terminando de comer, soy yo en la explosión, vibraron los cristales y yo rápidamente supe que era una explosión, una caldera o algo de gas. Pegó un peo eso que se movió las puertas, las ventanas, todo. Entonces pues salimos para la calle y pues estaba esto ya lleno de gente y la policía, los bomberos. Y vimos los muros colgando y los forjados de arriba, que son de hormigón armado, que son por lo menos de 40-50 centímetros, había volado todo el tejado. E imos cunha noticia que acabamos de coñecer. Un ciclista faleceu este sábado tras unha caída cando circulaba por unha estrada no municipio pontevedrés de Cangas do Morrazo. A caída produciuse concretamente nunha estrada de Herbello, na parroquia de Aldán. Unha persoa atopou o ciclista inconsciente e avisou os servizos de emerxencia que cando chegaron ao lugar, varios intentos por reanimalo, finalmente só puderon confirmar o seu falecemento. En outros asuntos, todos os anos ocorre o mesmo. Rematou o Nadal e enchimos a mesa, a neveira e o bandullo, pero tamén o lixo. O 10% da comida destas festas rematou no caldeiro do Ciscallo. Estas datas son unha época especialmente propicia para o desperdicio alimentario, que é xa un problema económico, social e medioambiental global. De feito, só en España tíranse o ano 1.100 millóns de kilos de alimentos. O dato asusta porque as familias están malgastando moitos recursos. 6 de cada 10 persoas recoñecen mercar comida de máis porque prefiren que sobre antes que falte. Pensamos que non vai chegar. Cantos somos? 7, compramos pa 11. É así. Sempre foi así e así seguirá sendo, Esa tendencia ao exceso faise máis evidente durante a época do Nadal con celebracións sinaladas que nos reúnen á mesa. Más o menos el 55% admite desperdiciar comida durante las fiestas, ¿no? O sea, esto es casi 8 de cada 10 que asegura tirar hasta el 10% de la comida. Ou o que é o mesmo, tiramos ao lixo ao redor de 30 euros por persoa, case o 45% do que desperdiciamos son doces. Los dichosos turrones, los batatines, todas esas cosas que de luego no se comen. Los dulces y quizá los segundos platos que ya tenemos tantos entrantes y tantos primeros que llega el segundo y no podemos comer más, la verdad. Son datos dun estudo elaborado pola plataforma Too Good To Go, do que tamén se tira algunha conclusión positiva. 9 de cada 10 persoas aseguran que procuran aproveitar as sobras. Se se fai cocido, xa sabedes, roupa vella. Se sobran langostinos, que non é o caso porque os langostinos son caros, pois hago un salpicón para outro día. Se fan croquetas de moitas cosas, en fin, se aproveita. O día seguinte se come, e se hai que comerlo o terceiro día tamén se come. Al final es como una fecha de excesos también, no solo de la comida, sino de un poco de consumismo, y creo que tenemos que ser un poco más conscientes.
Accións conscientes e responsables para reducir o desperdicio alimentario. A cifra asusta. Só en España acaban no lixo 1.100 millóns de kilos de comida cada ano. A Axencia Galega de Doazón de Sangue fai un chamamento porque é necesario aumentar as reservas de 3 grupos. Atópanse nun nivel baixo o A negativo, o cero positivo e tamén o cero negativo. Nun nivel normal, pero sen baixar a garda está o A positivo. O día son precisas 500 doazóns de sangue. Teñen máis información e puntos nos que poden facelo no QR que aparece nas súas pantallas na marxe dereita. Rematou o Nadal, pero sempre, compre recordalo, é un bon momento para seguir agasallando vida. A Xunta está a ultimar os preparativos da convocatoria deste 2026 da Tarxeta Benvida. A conselleira de Política Social visitou unha farmacia na Coruña para anunciar esta nova convocatoria. A Tarxeta Benvida é unha medida da que dispoñen as familias galegas que acaban de ter un bebé e precisan adquirir produtos de primeira necesidade como cueiros, leite, roupa ou carriños. O ano pasado, o Goberno galego destinou preto de 32 millóns de euros a esta medida que beneficia a 8 de cada 10 familias. Unha tarxeta de 1.200 euros cada ano e durante todos estes anos levamos beneficiado a máis de 120.000 familias. Un investimento de 31 millóns de euros anuais permite que moitos pais, moitas nais podan mercar os produtos básicos de hixiene e de cuidado dos nosos bebés gracias a esta tarxeta Benvida. O alugueiro de rochos no centro das cidades comeza a converterse nun negocio en auxe. A crise da vivenda, a falta de espazo e incluso o teletraballo obriga a moitas persoas a buscar máis espazos para poder gardar os seus enseres. Patricia Barreiro. Sí, estamos nun destes locais aquí no centro da cidade de Vigo. Esa é unha das particularidades. Aquí, dende 1 de xaneiro, alúganse un total de 47 rochos. A demanda é altísima, xa teñen o 25% confirmado. Dependendo do espazo, dos metros cadrados, o prezo pode ir dos 30 aos 100 euros. E que buscan os clientes? Pois espazos onde poidan gardar aquelas cousas que utilizan no seu día a día. Pablo acaba de abrir o seu segundo negocio de alugueiro de rochos. Este da Rúa Torrecedeira ten máis capacidade, 47 espazos de diferentes tamaños para dar servizo a unha necesidade social. Estamos falando de que todos os días recibimos varias chamadas, a demanda é altísima. Agora mesmo, moi alta. A crise da vivenda e agora tamén o teletraballo obrigan a moitas persoas e familias a buscar novos espazos para depositar as súas pertenzas. E é aquí cando xorde a pregunta: realmente necesitamos máis espazo? El garaje lo tengo aparte y trastero no tengo tampoco. En nuestra casa no tengo trastero, ¿no? Hai falta de espacio porque se alugan habitacións en lugar de vivendas. E moita xente busca rochos moi preto das súas vivendas onde poidan desprazarse andando e no que teñan todas as facilidades de acceso e alugueiro. A xente nas cidades o que busca son rochos relativamente pequenos, necesarios para guardar a roupa de verán, a roupa de inverno, as bicicletas, enseres do día a día. Os prezos varían segundo o espazo do rocho, dende o 1,5 metro e ata os 4 metros. Os prezos poden ir dos 30 aos 100 euros mensuais. Unha moda ou tendencia que xa se nota na compra de locais comerciais baleiros para convertelos nesa segunda vivenda. E atendan agora porque o principal aeroporto de Moscova suspendeu este sábado a recepción de voos tras a maior nevada do inverno. A neve sepultou con espesores de entre 30 e 60 centímetros a capital rusa e outras rexións da parte europea do país. Nevou nun día máis do 40% do que sería habitual en todo o mes. Ben, pois mentres en Galicia a neve atraeu a moitas familias que decidiron achegarse ata Pedrafita para gozar deste sábado dun xeito diferente. E o día está perfecto para iso porque hoxe ali os termómetros non superarán os 3 graus. Demetrio Morenza.
Non, de feito agora mesmo xa marcan eses 3 graus, pero non se agarda que pasen de aí 2 graus, é o que marcaron ao longo de toda esta mañá. Neve apenas queda, aínda queda así algunha para poder disfrutar. Moitísima xente ao longo de toda esta mañá que se chegou ata aquí, ata o Cebreiro. Moito raparigo que quixo disfrutar destas nevaradas, como dicíamos, non chegou a nevar tanto como esas imaxes que víamos en Rusia, pero sí caeu esa nevarada no Cebreiro. As previsións son que se manteñan ao longo desta tarde, pero as temperaturas non van subir destes 3 graus. Temos unha nena pequena e xa leva días preguntando pola neve e había que vir á neve. Temos o coche, comida e por aquí a pasar o día. Caímos varias veces, non? Varias culadas. Pois máis ou menos 5 ou 6. Y para mí de Brasil entonces que es caliente, viene aquí la nieve, está muy bueno para nosotros. Estoy comiendo y disfrutar con los amigos. Celébrase esta fin de semana en Friol o Campeonato Regional do Norte de España de Traballo Canino, un evento aberto ao público que dá a oportunidade de coñecer máis de preto as disciplinas de obediencia, protección e rastrexo en cans de traballo. Nesta edición participaron pastores alemáns e pastores belgas. É abraiante e absoluta a compenetración que existe entre os donos e os cans que participan esta fin de semana en Friol no Campeonato Regional da Zona Norte de España de Traballo Canino, da modalidade IGP, para cans de traballo e utilidade. Que consiste en 3 disciplinas: rastro, obediencia e protección, na que os xueces valoran as actitudes dos cans no desarrollo deses exercicios e o que obtén unha maior puntuación é campeón. E daqui os que mellor puntuación obtean clasifícanse para un campeonato de España que hai desta modalidade. Ademais da técnica, valórase o comportamento do animal e as aptitudes naturais do can para desenvolver determinado traballo e a súa sociabilización. Antes de chegar a estes campeonatos, o can pasa por distintas probas de sociabilidade na calle e despois o que teñen que ter unhas actitudes naturales para facer este deporte. É o primeiro campeonato no que participa Dakota, que ten 3 anos. A súa dona, Leandra, traballa con ela cada día para poder gobernala así. Unha compenetración absoluta que se ve entre todas as parellas que participan no campeonato. Leva bastante entrenamiento, tempo, sabiduría, tes que ir a cursos, o sea, dedicarlle bastante tempo. Este tipo de adestramento adoita crear afectos inquebrantables. Moito cariño, eso xa vai empezar, e moita conexión, que ao final con un animal o que crea unha conexión moi grande, é como se fora ao final un irmão, por decir unha maneira, ou unha filla. Dakota é unha das 7 femias que participan no campeonato. Vila García reivindica hoxe a súa vinculación co Reino Unido cunha cerimonia do té da tarde o máis puro estilo británico. Iria Soengas. Sí, e nas mesas non falta detalle nin os tradicionais servizos de porcelana nin a variedade de petiscos que adoita acompañar o té tradicionalmente, como son os sándwiches de cogombro, os scones con nata e mermelada ou as pastas. A do té é unha das tradicións máis arraigadas no Reino Unido e remontase ao século XIX, cando nace como unha merenda entre a aristocracia para matar a fame antes da cea e de seguido se convirte en toda unha cerimonia social. Con esta tradición, hoxe queren celebrar un vínculo que se remonta a 1874, cando a Real Armada Británica convirte Vila García no seu porto de inverno e dende entón milleiros de mariñeiros invadían cada mes de xaneiro a vila creando lazos que perduran aínda a día de hoxe. O motivo é porque este é un club inglés, vale? Foi fundado por John Trullock, que era o avó de Camilo José Cela. Claro, nun club inglés, eu vivindo en Inglaterra 20 anos, pensei en un evento moi bonito para celebrar, é moi interesante, quero dar a coñecer este evento.